Os maiores de BCRA foron os primeiros participantes en coñecer a web do programa Memoria Dixital TIC-TAC. Técnicos do Inlugo presentaron no Fogar Residencial O Cereixal a páxina que recolle o primeiro banco audiovisual de recordos da provincia, do que forman parte lembranzas como estas. As festas, a media tarde empezaban as festas, que agora empezan de noite. As festas públicas agora empezan de noite. Eu fui moi pouco ao colegio, porque a mi vida me dediquei máis a trabajar que ao colegio. A veces non me deixaban ir. Memoria Dixital TIC-TAC contén testemunhas de veciños de Guitiriz, Viveiro, Monforte de Lemos, Porto Marín e outros concellos lugueses. Historias de máis de medio século de vida que se gravaron en 10 obradoiros organizados pola Fundación TIC e onde os maiores introducense ademais no mundo das novas tecnoloxías, xa que foron eles os que registraron cunha tablet os seus propios relatos. Unha experiencia cando menos entretida. Enseñámonos aos mapas, eso soñounos moito. De onde era ele, xa me vindo onde era eu, dixiña, claro, que eu son de Castro Verde, que eu non tamén sea do Corvo de Lugo. Dixo, queres que poñamos ao teu? E poñénolo, víase máis ben. Sí. A mí gostoume moito e ademais de gostarme que me fixo ben. De conocer e de estoy liendo el libro, estoy escribiendo nel. Claro que por aí, pero bueno, pues... O deputado de Xestión Territorial e alcalde de BCRA, Manuel Martínez, fixo entrega dos diplomas acreditativos aos 12 maiores da localidade que participaron neste programa, un dos que ofrece a deputación a maiores de 55 anos para fomentar o envellecemento activo. Vemos que é moi positivo que isto se mantenga, que quede para o futuro e que a partir de agora as novas generaciones podan disfrutar e mantener a historia e o legado que le dejan todas estas persoas que son o nosso pasado, pero tamén o nosso futuro. A web xa está disponible na dirección que se mostra na pantalla.